De xuño, xullo, agosto e setembro. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición, ten a palabra a señora Solla. Non marche, señor conselleiro, que isto lle interesa. Ou non. Bueno, despois de se ve que non, deste mar en calma, imos levantar un pouco de marea. Un ano máis nesta tribuna estamos aquí reclamando o mesmo, un ano máis, outra vez entendemos que sen resposta e parece que non parece moi interesados dende a Consellería. Un ano máis e o último deste goberno do Partido Popular. 7 anos chovendo sobre mollado de duplicación no número de camas pechadas. Eu me pregunto si acaso nestes últimos 7 anos se reduciron os doentes e as doentes a metade. E non só non se reducen, senón que as listas de espera non deixaron de medrar, froito do avellentamento da poboación, froito da cronicidade, pero por suposto froito dos recortes. Fagamos unha clase de lógica. Se as persoas e que espera se incrementan, se as urxencias sufren colapso xa prácticamente en calquer época do ano, independentemente da estación, por que se incrementa o número de camas pechadas e o número de consultas pechadas? A todas luces é, alo menos, ilóxico. Non é preciso saber de xestión sanitaria para entender que esta xestión, por chamala de alguna maneira, non é, nin, como mínimo, normal. Pero acudindo ás listas de espera, temos unhas listas que podemos contar por milleiros, a pesar de que non coñecemos a totalidade das listas reais. 7 anos leva tamén o Partido Popular, rematamos xa a legislatura, e 7 anos negándose precisamente a facilitar a totalidade das listas, non só as oficiais, as estruturais. É unha pena que marchara o conselleiro, porque parece que non se sabía ni siquiera a Lei de Garantías de Prestación Sanitarias, que dixo que non se perdía a prestación de atención, a garantía de prestación sanitaria cando se negaba unha persoa a acudir ao centro que ofertaba a Xunta de Galicia. E precisamente eso o que introducía a lei do Partido Popular é que nos combatimos durante toda a ponencia, pero parece que non se leu ben a lei. Incluso cos datos que temos na man, incluso cos datos que non son reais, que facilita a propia Xunta de Galicia, eses datos de espera se multiplicaron durante os últimos anos. Case 280.000 persoas agardando por intervencións, consultas e probas. Retrocedemos os datos de unha década. Perdimos unha década de retroceso na atención sanitaria. Gracias, obviamente, tamén a esa lei que o señor conselleiro non se sabe, esa mesma lei que o Partido Popular redactou e aprobou en solitario con toda a oposición en contra, con todos os sindicatos en contra e con todas as plataformas da sanidade en contra. Como chegamos ata aquí? Pois chegamos despois dun recorte de preto de 300 millóns de euros en sanidade dende estes últimos 7 anos, despois do peche perpetuo de 400 camas e chegamos despois da eliminación de preto de 1.800 persoas de prazas de profesionais na sanidade pública galega. Chegamos despois de hipotecar o orzamento sanitario con novo hospital de Vigo, público-privado. Unha década de atraso, repito, os datos semellantes os de fai unha década. E con estas listas, despois de todos estes recortes, o señor candidato presidente Feijóo tivo o cinismo fai algúns días de dicir que iba a investir agora en reducir as listas de espera. Eso que acaba de promocionar unha vez máis o señor conselleiro. Agora, en época electoral, uns milloncinhos, 5 coidos, non o sabemos exactamente, para reducir as listas de espera. Agora, despois de 300 millóns de euros de recorte. Para só, algúns días despois de anunciar ese chuvia de millóns, pechar de novo en torno a 1.000 camas na sanidade pública. A actuación, a verdade, é que bastante hipócrita, cínica e mesmo obscena. Teñen vostedes, señores e señoras, señorías do Partido Popular, a todos e todas os profesionais por todas partes soliviantados en Vigo, en Ourense, en Coruña, en Lugo, no Salnés, non aturan máis. Un ano máis voltamos pedir a este Parlamento solicitar a Xunta datos, información, xa que din que non temos razón, outra vez temos que voltar a pedir eses datos que todos os anos nos negan. Sobre cantas camas van pechar cada mes e cada centro e obviamente cal é o criterio de esa decisión.
Porque xa non cabe, xa non cola falar de gripe que se reduce en período estival e logo pechar camas de ginecoloxía, como aconteceu os anos pasados, ou de psiquiatría. Non cola dicir que as camas pechadas se poden abrir e logo, sen embargo, non contratar para abrir esas camas ou facer derivacións, como acaba de anunciar agora o señor conselleiro. Queremos que nos digan exactamente, o pedimos un ano máis, cal é o número de profesionais que desfrutan das vacacións cada mes en cada EOCSI e cantas e cantos destes van ser cubertos por profesionais eventuais. Porque xa non cola justificar o peche polas vacacións, acaba de voltar facelo. É tan rudo ese argumento que, dende logo, dá vergoña allea. Non poden utilizar os dereitos dos traballadores e traballadoras para esconderse como excusa, porque fai 7 anos se pechaban a metade das camas e os traballadores e as traballadoras disfrutaban tamén das vacacións. Non hai motivo para que se doblara ese peche de camas. Parece ser que agora non só é culpa dos traballadores e traballadoras, senón tamén culpa dos doentes que queren pues, estar hospitalizados na casa. Debe ser que só os meses de verán son así de caprichosos e caprichosas. Pedimos aos deputados e deputadas desta Cámara que voten a favor de que se cubran as vacacións do persoal fixo con eventuais e que se permita que non pechen deste xeito as consultas, os centros, os servizos, en atención primaria tamén, en atención especializada, mentres existan listas de espera. Hai milleiros de profesionais agardando seren contratados e contratadas. Fai só un sintres, o señor conselleiro defendía que había capacidade nos hospitais públicos para reducir esas listas de espera, utilizando a autoconcertación esa que chamamos peonadas aos do gremio da sanidade. Como é posible que se defenda que se poden investir millóns para reducir esas listas de espera nos meses de verán, cando paralelamente se pechan as camas e cando ao mesmo tempo durante o resto do ano ou durante o resto de 7 anos, poderíamos dicir, se leva defendido que non había capacidade, que non había anestesistas, que non había profesionais. Ahora resulta que en época electoral si van ter capacidade para investir uns milloncinhos e para derivar a privada. Pregúntome como fan nos centros privados para cubrir as súas vacacións. Reflexionen vostedes sobre iso. Un discurso hipócrita, verdade, bastante cínico, e o mismo que permite tamén que un señor imputado, xerente de Vigo, sexa quen ameace a liberdade de expresión dos traballadores e traballadoras que se manifestan e manteñen con moita honra e dignidade un peche no meixoeiro que dura xa unha semana. Vostedes verán, señores e señoras deputadas, verán vostedes de que lado están. Un ano máis teñen a capacidade de pronunciarse. Iso sí, agora en campaña electoral. Máis nada por agora. Gracias, señora Solla.